Pois agora por aquí andamos. E seguimos co mesmo trelo. Non vos acordades do elemento que apareceu o último día? Si, ó, Carlos, o ex de Carmela. Ai, aquí non é quen durma, Quedalas en Vigo. Ninguén che mandou vir. Que faz por aquí, Carlos? Vin facer uns negocios por Miranda e aproveitei a ocasión. A ocasión de que? A ocasión de ver os meus fillos. Que che parece? Unha xoia, neniña. Non deixes escapar. Vale, aceptelle ao parta. Pódese saber que tes? Peor de todo é que o fulano ese non me gusta nada. Para ela era caste do demo. Así que anda Carlos por aquí. Non sei moi ben a que veu. Ve os nenos, polo visto. Que pasou ali, nunha fraga que hai ali atrás. A fraga bella. Esa. E que pasou? Cando xa levabamos andado un bo anaco, escoitamos unha voz como a de ultratumba, como a dun fantasma. Dixo: aquí non pintades nada. Dade a volta se queredes sair vivos daqui. Oye, son dicillos. É normal que queira estar con eles. Pode estar con ele sempre que queira. Pero non, ese anda tramando algo. Xa era hora de que te decidiras a vender. Decidime, pero hai un problema. Apareceu outro comprador. Se pensases máis no traballo e menos na perruqueira, mellor nos iría. E bichos con colliños miraba para a nosa máis. Ben se ve que está toliño por ele. Podemos dicir a teu pai que veña con nosotros á fraga. Eso dilo por dicir, pero seguro que non te atreves. Eu sí que me atrevo, o que non te atreves és ti. E tú se atenderas máis a caralla de inseminar co carallo que tes na casa. Para aí! Teu pai é un fenómeno. E vai quedar moito tempo. Espero que sí, se as cosas se amañasen entre miña nai e él. Estás reconciliando? Non lo sei, todo pode pasar. Non sei como Carmen e máis el non seguen xuntos. Porque outro como este non atopa na vida. Tú fuche lo que comprou as terras de Pepe da Cova, sei, non? Pois estás enganado, Antón. Hai alguén máis. Dime polo menos como se chamaba o tipo co que trataches. Carlos Sáenz. O home de Carmela. Sí, son eu. Tú crees que con esta planta, con esta planta, me vou conformar eu con ter só unha muller? Aí así que recoñece que lle estás mentindo a Marisa, Sí. Bo, ni fantasma ni nada. Oye, xa que tes tantas, por que non me deixas esta para min, ó? Volvede por onde viñaste se queredes sair vivos da fraga. Imos facer un pacto entre cabaleiros, ok? O qué? Entón eu ande por aí, douche permiso para lle atacar. E cando volvas? É a miña moza e tú non metes os vecinos. Que fas ti comprando terras en Miranda? Un dos nosos clientes mandounos un encargo moi preciso. Facilitounos unha lista de terreos en Miranda e dixo que estaba interesado en compralos. A Marisa, Que? se eu fose o teu mozo, como me chamarías? E non se pode saber quen é ese señor e que intencións ten. Boas tardes. Seguro que estabades falando de min. Quen é ese? Silvi. Bueno, pois podesme chamar Silvio, pero tú só, que non o saiba ninguén por aí. Son o que está mercando as vosas terras. E vim para quedar. Pois ben vistes. Pero algo é algo, Xa coñecémolo o comprador das terras. Ou, mellor dito, xa vímolo comprador das terras, porque coñecer, a xente non se coñece así tan á carreira. Ainda ás veces non nos coñecemos nin a nosotros mesmos, para canto máis os demais, ou, mira tú, peor ainda. Adrián Aguiar. Empresario. Este home quen é? Aí pono ben claro. Adrián Aguiar, empresario. Non me soame, pero non sei de que. Pois a mí fáiseme coñecido. Non sei, de telo visto en algún sitio. Desachar a terra seguro que non. Ese home non ten pinta de traballar a terra. Para comprar terras non fai falta ser labrego. Pero esas terras só serven para explotación agrícola, non val para outra cousa. Quen sabe? Se cadra quere montar un club de golf en Miranda. Que pasa? Todo é posible, non? Pois sí, todo é posible. Eu ainda non sei como hai xente que se asusta de algo. Mesmo que asista un fantasma que colle os nenos que se meten na fraga bella. E é que as cousas que pasan aquí en Miranda non che vos pasan en ningún outro sitio.
Pois para ser un fantasma non se trata nada mal a xente, Eu gustaría máis tranquilo se fose un fantasma. O que me dá medo é que sexe un psicópata que nos queira matar. O que, Se non é máis que un velliño. Sí, un velliño que nos ten secuestrados. Que tes? Ándame rondando. Quen? Anda por aquí. E creo que é el. El quen? O meu Pepe. O que faltaba para a peseta. Pepe está morto. Seino. Pero noto que está por aquí. Como se non tivésemos bastante cos borrachos de Miranda para que veñan os do outro mundo a tocar o nabo. O Aguiar ese dame mala espiña. O ese non é daqui, non? Non que eu saiba. Había un Aguiar hai tempo. Había, sí. O que casara coa filla do Mosqueira. Os que tiveran o accidente aquel. Ai, os da sí, os da Fonte Santa, sí, ten razón, claro. Pobre xente. Suso non te movas tanto que ainda che vou cortar unha orella. E despois que? Se non me cortou teu pai, que paz estea. Malo será que me cortes tú. Si, teu pai ten cortado máis orellas co cordobés. É co mérito de que facía a faena cheu de viño. Bueno, tú tranquilo, Suso, que se son as orellas na máis, eso sí, se a faena merece a pena, igual tamén che cortan o rabo. Anda, Eladia, pon outro viño. Tamén. Credes máis? Non, está moi bo. Sí, moi bo, La Froilán. Vai sendo hora de marchar, non? Sí, moito gusto en coñecelo, señora? Ninguén vai marchar daqui. O vosso cuarto está preparado. Pero que na casa van estar... Os nosos pais han de estar preocupados. Que o pensaran antes de vos deixar entrar na fraga. Veña, pro vosso cuarto. Xa marchas? Sí, marcho agora. Podes quedar a cear se queres. Non, hai moito camiño ata lá. A próxima semana vides a Vigo. Podes nos vir buscar. Sí, claro, ou podemos levarvos a nai. Ou podedes ir en autobús. Sí, xa veremos o que facemos. Ata a próxima, Alfonso. Non sei se cos anos perde oído ou é que se lle acedou o carácter. Seguramente as dúas cousas. Onde está Brais? Queríame despedir del. Xa debería estar aquí. A estar na casa de Froilán. Vou intentar que nos leve ela a Vigo. O resto depende de ti. Xa verei o que podo facer. Hola, Luisa. Están aí os rapaces? Que raro. Non te preocupes. Seguro que están de camiño. Veña, hasta logo. Luisa di que non están na casa. Pensou que estaban aquí. Han estar no ciber. Pois xa paso eu por ali antes de marchar. Ata o sábado. Vou contigo ata o ciber. Así xa traio a Brais para casa. Xa estás. E aínda tes as dúas orellas. Pareces un artista, Suso. Estou ben, Dios cho pague. Deixa a Dios en paz e págame tú, anda. Son 2000 pesetas. 2000. Non eran 1500. Ai, máis 500 do plus de nocturnidade. Non pensarás que as 10 da noite son horas de vir cortar o pelo. Era unha urxencia. Teño unha boda en Lugo. Alá, agora tócame a mí, non, Marisa? Deso nada, por hoxe acabouse. Muller, pero pago o chuplú. Veña, fora, que me quero ir deitar. Hai que marchar. Arreando, veña. Te pasa así... Pois non. Pola tarde non viñeron. E pola mañá? Non sei. Agora non me acordo. Metralla, isto é importante. Xa sei, muller. É que para min que hoxe non viñeron por aquí.
Ve a di que aínda non chegou a casa. E non sabes onde poden estar. Non, a estas horas xa tiñen que estar na casa, digo eu. Se estivesen na casa non nos andaríamos buscando. Home, eso ten lógica. Vamos ata a casa de Froilán. Como queiras, pero como non estean ali, o único que imos facer é preocupar os pais de Froilán. Vou chamar outra vez. E de vosotros non me preocupaba tanto, Non creo que lles pase nada malo. Ademais, xa en Miranda non hai perigo para os nenos. Home, fora de que caian no río ou nun pozo. Non. Aquí non estiveron. Non te preocupes, muller. Son pícaros. Chámame se sabes algo, Vale. Polo bar non foron e Ana tampouco os viu. Non, na escola seguro que non están. Eso digo cho eu. Carmela, por favor, para de dar voltas. Pois xa me dirás ti onde poden estar. En calquera sitio. Non, en calquera sitio non. Na casa de Froilán non están. No ciber tampouco. Na casa de Milucho tampouco. E para de contar que non miramos en moitos máis sitios. Que? Nada. Mirei con foco por toda Miranda e nada. Pero eu non me preocuparía en estar ben. Non lles tivo por que pasar nada, non? Non. Xa, muller, xa. Que va? Eu miraba nas covas, Cando eu era un pícaro, íamos moito por ali. Non sei como aínda non foi mirar ninguén. E logo por que non vas tú? Si, vou telo lombo eu para me meter por eses buracos. Bueno, ata loguiño. Nada. Aínda non apareceron. E non vexes como está a pobre da Luisa. Non me extraña. É seguro que Carmela tampouco o leva moi ben. Co perigosas que son esas covas, méteste nelas e non dás saído. Pero que fala este das covas? Non lle fagas caso. Di que Brais e Froilán andan dar metidos nas covas. Ali é onde é os seus anos. Esas covas teñen unha cancela na entrada. E non pasa calquera así como así. E mira tú, se non haberá sitios mellores para ir de noite que as covas esas. Iso digo eu, a camiña, que é onde mellor se está. Pois non sei que raio faz aquí rompéndonos a cabeza. Podes ir para a cama que ninguén cho quita. Pois non nos vin. Non te preocupes, muller, seguro que han estar ben. Tú tranquila, vou mirar eu por aquí. Vai tú saber, se cadra o almacén dunha cooperativa é un sitio interesante para uns pícaros. Veña, chámote despois, ala. Perdón, a porta estaba aberta e... Non esperaba eu esta visita. Creo que temos algo que clarexar. Quería falar con vostede, pero non diante de todo o mundo. Sí, é certo, pero agora teño algo máis importante que facer. Perderonse uns pícaros e vou mirar se os vexo por aí. Podo ir con vostede? Claro. Hai moito que faltan? Non, víronos esta tarde, pero aínda non chegaron á casa. Acórdome da vez que nos perderamos tamén outro rapaz e máis eu. Nas covas, preto do muiño de Ferreirós. Claro, vostede non se pode acordar. Seguramente ainda non nacera foi hai moito tempo. Tiña 8 anos. Así que é daqui? Non sei. Non sei moi ben de onde son. Pepe. Se lles faltara os de Taramundo, que os hai que traballa o ferro que dá gloria a vender. Pepe. És tú, meu rei. Non che di nada porque está morto. E entón que fai aquí? Ese hecho eu. Tería gusto polas tesoiras. A saber como lles anda a cabeciña aos mortos. E digoche unha cousa. Alegro-me ben de que vías. Porque falta me facía rebaixar un pouco. E ninguén me coñece a cabeza mellor que a Pepe. E tú tamén estás morto? Ai, mala chispa te como. Como vou estar morto se estou falando contigo? Mira que boa cara ten. Que me queres, Pepe? Que non te entendo. Que me queres?
Di que é mellor que volvas para a cama, que te vai coller o frío. Está ben. Se tes algo que me dicir, dimo dunha vez. Ah. Pepe! És tú, Pepiño! Pepe! Fartámonos de mirar en nada. E nas covas? Si, home, si, miramos nas covas. E ali non están. Seguro que mirastes ben. É porque non vas mirar tú, perguiceiro. E mirastes na Fraga Bella? Ali foi onde primeiro miramos e non vimos nada. Pouco se pode ver ali pola noite. Meus pobres, onde estarán? Boas noites. Hola, Hola. Que? Sábese algo? Non, aínda nada. Está avisada a Garda Civil. Creo que os foi avisar, Carmela. Este é Adrián Aguiar, o home que lle comprou as terras a Pepe da Cova. Hola, que hai? Vos non son uns cafeños ben quentes, sí? Sí, home, sí, que a noite vai ser longa. Sí, eso parece. Coñecémonos. É posible. Non che me gusta nada o tipo ese. Mirade. Onde vas con eso? É Pepe. O meu Pepe. Outra vez estamos nela. Veu-nos axudar a topar os nenos. Outra vaca non. Pepiño. Levas toda a noite de pé. Non podo dormir. Non me extraña. Non paras de tomar café. Estou preocupada, Alfonso. Velo, seguro que se apareceron. Ah, és tú. Acabo de saberlo, Alfonso. Que? Chamaronvos para vos dicir algo? Non, nada, aínda nada. E a túa sobrinha como está? Vai co home, bueno, co ex. Levan toda a noite buscando polos pícaros. Eses dous... Xa sabía eu que máis tarde ou máis cedo habían facer unha das súas. En fin, non queda outra que esperar. Nena, posme un café, que co apuro saín da casa sen almorzar. Pois vai a almorzar a outro sitio. Eu viña para axudar, pero se molesto... Vou... Non, home, non, non. Estamos moi nerviosos. Estás requentado, pero... Como estás afeito a tomalo nas viúvas. As viúvas. Non me fales. Se viras aquelo, parecía unha feira. Dormistes ben? Xa está aberta. Se non queredes estar conmigo, marchade. Que pasa? Por que non nos segue? Pero se foi el que nos abriu a porta. Entón por que corremos? Eu que sei. Pois estábamos facendo almorzo. Sí, e tiña boa pinta, moi boa. Vamos, ó. Pepe, Pepiño. Queredes máis probas? Foise pousar xunto ás tesouras. Desta vez toleu. Non, tola estivo sempre. Pero destacaba no manicomio. Agora tesme que explicar por que volviches. Veu celebrar o aniversario de boda. Ou que, Pepiño? Eu non aturo máis. Mamá. Xa está ben. Para con isto dunha vez. Non ten gracia ningunha. Non me fales así. Xa sei que crees que estou tola. Pero desde hai uns días sei que anda por aquí.
E cando o papagaio entrou pola ventá, souben que era o papá. Pois menos mal que o que entrou pola ventá non foi un oso. Mais que nada, porque é peor de manter. Non estou tola. Estas cousas pasan. E se non credes nelas, polo menos ted un respeto. Respecto. Despois do ridículo que fixeches onte entrando aquí co bicho ese. Vive só? Non, vivo comigo mesmo. Pero sen ninguén máis. E por qué? Por nada. Son xoguetes vellos. Eran do meu fillo. E onde está o seu fillo? Morreu. El e a mãe. Afogaron no río. Viñamos da feira da Pastoriza no coche de liña. E ao pasar polo río a ponte cedeu e o coche caeu á auga. Morreron todos os que ian dentro. Eu dei saído e nadei por baixo da auga por ver se podía sacar a muller e o pícaro. Non se vía case nada, pero notei a mau un cativo e saqueino para fora. Pensei que era o meu, pero era outro. Un que non coñecía. O meu quedou ali no fondo. Pepe! Mirade como mira para mí cada vez que lle digo o nome. Pepiño! Vistes? Outra vez. A verdade é que ten un aire co defunto. Sí. Outro que toleou. Ese porte. Verdade, Roque? Pero se é un papagaio. Un papagaio! Estades tolos! Pepiño! Vistes? Fixo outra vez. Iso é porque lle dilo nome a berros, muller. Mira. Paco! Manolo! Ricardo! Pepe! Ves? A min chégame. É o Pepe. E agora tesnos que dicir onde están os pícaros. Brais, o sobrinho de don Alfonso veterinario. E Froilán, o fillo de Luisa do Muiñeiro. Veña, Pepiño, dinos onde están, anda. É por ali adiante. Xa miramos por aí, aquí non está. Pero nalgún sitio teñen que estar. Vou chamar outra vez a casa. Carmela, acabas de chamar, xa avisarán eles se saben algo. Sí, claro, claro. Veña, tranquila, É que... se lle pasa algo a Brais, a culpa vai ser miña. Se quedáramos en Vigo. Non digas parvadas, non coñezo un sitio mellor que este para criar uns fillos. Sí, pero é perigoso. Perigoso. O único perigoso é que un tolo che dispare un cartucho de sal e ninguén morre deso. Pero Silvino e Camilo xa foron mirar pola Fraga Vella e non nos atoparon. Xa, pero non miraron a casa do tolo. Hai moito tempo dentro. Que? Gustan os xoguetes? Sí. Pois podedes xogar con eles. Gracias. Como a miña irmá, pero ela non me escolta. Non sei como é a túa irmá, pero se ti o dis... Virtudes. Dis que cando un perde un ser querido, ás veces as ganas de volver a estar con esa persoa son tan fortes que perdemos a cabeciña. Deixádevos de parvadas. Non estou tola. Teste que decatar dunha vez.
Os mortos están mortos. E iso non hai que no cambie. Eu faría o que fose porque a miña muller volvese, pero é imposible. Como é que volvo ao teu Pepiño? Están mortos, virtudes. Ese é o que tú crees. Este é o meu Pepe. Pepiño, Pepi. Estáme poñendo enfermo. Ve lo que faz. É-me igual, porque sei que teño razón. Este é o meu Pepe. Pepiño. E dalle. Por favor, baixe a escopeta. Estamos buscando ao noso fillo, non o vimos desde onte. Coñecémonos. Non se acorda de min? Non. Eu de vostede sí, aínda teño a marca. Brais! Mamá! Brais, Froilán. Estás ben? Sí. Non sabe de lo susto que nos destes. Colleunos. Bueno, coller non nos colleu. É que nos perdemos na fraga. Claro, perdémonos e ela topounos. E como é que non vos trouxo para casa? Porque era moi tarde, ó. Claro, el pensou que era mellor que quedásemos a dormir aquí. Si, Luisa, son eu, si. Xa apareceron. Están ben, si. Xa xo leva agora. Gracias por coidar deles. Estiveron todo o tempo na casa de Evaristo. Pero están ben, fíxolles algo. É que lles ia facer. Quen é Evaristo? É un que está medio tolo e que é un pouco perigoso. Evaristo non está tolo, non. Está un pouco tocado. Ele non é capaz nin de matar unha mosca. Pois iso non foi o que oín eu. Es que ya anda por aí pegando tiros á xente. Non, home, non. Evaristo pasouna moi mal. E o único que quere é que o deixen en paz. Quiso vivir lonxe da xente. Alá el. Ten todo o dereito a que os demais o traten con respeto. Home, pero hai moitos xeitos de facerse respectar. Pero tamén hai xente moi pesada. O importante é que Brais está ben. Xa ven para aquí, non? Sí, eu vou a chamar a xente porque estes dous pícaros revolucionaron toda a vida. E como están? Claro. Adrián, xa apareceron. Despois paso pola casa. Vale. Gracias por chamar, Alfonso. Bueno, xa acabou todo. E non era sen tempo que eu caio co sono. Sí, foi unha noite longa. Pero así a todo de vir buscalos ao cemiterio era unha boa idea. Os pícaros encantalles este sitio. Que? Volvemos? Temos que falar do noso. Hai moitas cousas que clarexar sobre a compra desas terras. Non, non é o momento. Xa falaremos deso. Vou quedar aquí outro pouco. Coñecíanos? Hai 40 anos que tiña que vir por aquí, pero ata hoxe nunca me atreví. Son meus pais. Non sabe la que nos fixeches pasar. Se non nos contara a trola esa do fantasma, non iríamos á fraga. Ao final a culpa vai ser miña, non? Home, en parte... Pero mira que és trapalleiro, eh? Non che podo botar en cara. Seiches a teu pai. Eso é que estás orgulloso de min? Claro que estou orgulloso de ti. Pero non por isto. Prométeme que nunca máis o vas volver facer. Non che podo prometer, porque eu non o fixen querendo. Non sabía que a cousa ia acabar como acabou. Brais. Vale, prométocho. E tamén que non lle vas dar máis problemas a túa nai. Sí. Oi, non sei se te creo. Que sí, ó. Está tranquilo. Veña, dame un abrazo.
Marcho. Recordo prometido, eh? Porque ti és un home de palabra. Home, Adeus, fillo. adeus. Papá, Que? se eu morrese, ti deixarías de falar coa xente? Espero non ter que pensar niso. Non hai cousa máis triste para un home que a ver como o seu fillo morre antes que a él. Que vos dixen? Vistes como fixo que apareceran os pícaros? Si, ó, fixo todo el. Coordinou as operacións de busca desde o aire. Non se pode negar que ten un aquel con Pepe, eh? Dalle aí un pouco, viño, a ver como responde. Mira como lle canse a ten, vai dereitiño. Pepe, ó, con esa carencia polo viño. Quita aí o viño, ó, que leva 10 anos sen beber, a ver se vai volver agora co vicio. E quen che dixo a ti que no ceo non había viño? Ai, quen che dixo a ti que Pepe foi ao ceo? Se está na gloria de Oloqueira, está onde haxa viño, sexa onde sexa. Fale vostede con ela, don Amador, seguro que lle fai caso. E que lle digo? E que lle vai dicir? Que ese non é o papá. Pero non vos sería moito mellor falar con un especialista. Un psiquiatra. Pois sí. É moito máis axeitado que un cura nestes casos. Veña, don Amador. Ela sempre ten en conta o que vostede lle di. Bueno, imos alá, a ver que pasa. Oi, Virtudes, na cousa íntima, tú xa me entendes, notaches melloría desde a transfiguración ou segue como sempre? É ben descarado. A ver, mulleriña, a ver. Temos que falar, Virtudiñas, tú e máis eu. É logo, don Amador. Sei que lle quere pedir permiso para bautizar o papagaio. Alandi, Iscariote. Veña, todos para casa. O bar leva aberto desde onte e temos sono. Bueno, agora que se estaba poñendo isto interesante, hai que marchar. Veña, arreando. Ala, veña. Vai ser mellor que lle fagamos caso. Ala, vamos, non se nos vai a botar a Alimaña. Pois xa levan un bocacho falando. Seguro que lle está botando unha boa bronca. Era boa. Teu pai non lle bota a bronca a ninguén. E mira que está feito a levalas. Xa debería saber como se fai. Non, se para botarnos bronca xa te demos a ti. Aí ven. Que? Como foi? Non sei se me pasaría, eh? Fun moi duro con el. Eso non o crees nin ti. Non o vai volver facer, prometeumo. Ben, parece que agora por fin marcho. Levasmo metralla. Quédache de camiño. Toma, vai indo por o coche. En fin, ao final acabou todo ben. Sí. Ben, marcho a ver se desta vez podo dormir en Vigo. Sí. Seguro que ali hai alguén que está preocupada por ti. Chégame con pensar que aquí tamén hai alguén que se preocupa por min. Adeus, Alfonso. Aínda que non o creas, hai xente a que non lle caes ben. Prefiro pensar que está xordo. Que teñas boa viaxe, volve cando queiras. Este é a tua casa. Gracias, Alfonso. Ata a próxima. Veña, don Amador. Díguelle que está tola. A ver se a vostede lle fai caso. Eu non estou tola. Eu non dixen que estiveses tola, muller. Pero vai dicir agora. A ver se polo menos lle faz caso ao cura. Vosotras dúas, veña. Ala, por que non nos deixades a nós tranquilos e ides dormir un pouco? Ala, veña. Ora. Así estamos mellor, eh? Bueno, Virtudes. Que? Nada, muller, que eu ben sei que estiveches moi preocupada pola falta dos pícaros. Ese cadra eso afectouche. Vostede tampouco cree que é Pepe, non? Pero, mulleriña, como vou crer que un cristián defunto se converta nun papagaio? A ver, como pode ser eso? Explícame. Por designio de Deus. Os milagres pasan, non? Mira, Virtudes, os milagres son acontecementos moi pouco comús. Son algo extraordinario que se dá unha vez cada 1000 millóns de... Que digo 1000 millóns? Unha vez cada millóns de veces. Claro,
vai pasar agora que o teu finado ten que ser un papagaio. Non. Cando eles morreron, fixose cargo de min un irmán de meu pai que vivía en Madrid. El vendeu a casa e as terras. Pouco a pouco fun esquecendo todo isto. Xa nem me acordaba da casa onde nacera, nin as terras onde medrara. Por non recordar, non recordaba nin a cara deles. É normal. Daquela eras moi pequeno. Non, non. Non foi por eso. Foi porque me obriguei a min mesmo a esquecer. Despois xa de moza emigrei a Suiza. Ali foime moi ben. Fixe moitos cartos e casei cunha rapaza de Zurich. Botei 40 anos sen recordar nada. Ata que, de súpeto, empecé a soñar con eles. Co que pasara aquel día. Era como se chamasen por mí. E decidiches volver para recuperar as propiedades. Ainda non sei moi ben por que fago. Pero tranquilo. Non é a miña intención facerme coas terras da cooperativa nin nada por isto. Pois é un alivio sabelo. Ademais, estaba pensando que no caso de que un marchara, tío, a cooperativa vos fixera descargo de traballar estas terras. Será un placer. Antón, gustaríame que me fixeras un favor. Sí, home, claro. Gustaríame que me dixeras onde vive un veciño co que necesito falar. En definitiva, Virtudes, o noso señor non vai por aí facendo que os mortos se convertan en papagaios. Obrou prodixios máis sorprendentes. Fixo que as augas do mar se separaran e converteu en estatua de sal a unha muller. Sí, pero non é o mesmo. E por qué? Pois porque... Pero, muller, mira para aí. Ben se bota de ver que é un papagaio. Pero é cuspidiña Pepe, en papagaio, pero é el. Se cadra fora da alma. Eso non yo discuto, que para esa é vostede cura. Pois, baste razón. Un aire dase, sí, señor. Como cun aire? Se move o pescociño igualiño que Pepe, ó. Pois agora que o dis, fai como o teu Pepe. Abanea nel, de arriba para baixo, de arriba para baixo. Que cousas. Que? Convenceuse? Non, que o teu defunto se parece ao papagaio non é máis que unha casualidade. Ainda así, non vexo nada de malo que tú o creas. Non é xereu que che quita a ilusión, muller. Pero que vos pasa? Deixade en paz, non lle fai mal a ninguén. Ai, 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 ai. E pensar que cando xogábamos o tute lle papaba o 3 de trunfo, alporizábase e non paraba de chamarme corvo. E che ben certo aquilo de que Deus castiga sen pau e sen pedra. Aí a tes. É esa. Está igual que como a recordaba. Todo isto é moi extraño, sabes? Esta é a casa onde pasaron os cativos a noite. Non o sabía, pero... En fin. Gracias por me acompañar, Antón. Agora teño que seguir eu só. Señor Evaristo. Señor Evaristo. Seguro que vostede non se acorda de min. Pero salvou unha vida hai 40 anos. Se estou aquí
Gracias a vostede. É normal que aparece o teu irmão, Bea. Está ben, non? Perfectamente. Vaya susto nos deu. Buscaronos polo río, polos montes, por todas as partes. E mira ti onde foron a aparecer. Na casa de Evaristo Tolo. Foi culpa do meu pai, que lles contou unha historia dun fantasma e foron ver a ver se o topaban. Ainda tiveron sorte de que o toro non lles pegas un tiro. Sí, ese tipo está moi mal. Pois Brais di que é moi boa persoa, pero que está algo tocado porque a muller e o fillo lle morreron nun accidente. Xa sei que non está ben esperar 40 anos para lle dar as gracias a alguén que lle salvou a vida. Foi sen querer. Salveite porque crin que era o meu fillo. O caso é que fixo. Tanto me ten que esteas vivo ou morto. Tú non é o meu pícaro. De algún xeito sí que o son. Un pai é alguén que che dá a vida. Vostede non me deu, pero devolveu-me. Para aquel día, vostede perdeu un fillo. E eu, os meus pais. Os dous perdémoslo todo. Que queres de mí? Nada. Nada. Só quería velo outra vez, darle as gracias. Perdón. Non era a miña intención importunar. Espera. Tes fame? Fame? Vai sendo hora de saltar. E algo a ver por aquí. Teño unha idea mellor. Por que non me deixa que o convide a comer fora? Non. Hai moito que non saio de aquí. Precisamente por eso. Xa vai sendo hora de que saia. Vaya cara. Pois tutela que dá gusto. Non dormiches. Gracias ao teu fillo, creo que esta noite non dormiu ninguén de Miranda. Non sabes canto o sinto. E como está? No cuarto. Castigado. Queres un café? Non, máis café non. Se ainda estou de pé porque non puiden pegar ollo de tanto café como tomei. A min pásame algo parecido. É que? Xa marchou Carlos. Hai un pouco. É un tipo simpático, Carlos. Sí. Ten moitos defectos, pero sí. É simpático, sí. Estás quedando dormida, non? Non te molesta máis. Non, se non molestas. Que foi do tipo ese que comprou as terras? Adrián. Resultou ser un bo tipo. O único que quería era mercar as terras que foran dos pais. Parece increíble, hai cada cousa. Son casualidades que non se dan case nunca. Adrián salvara a vida unha persoa de Miranda cando ele era cativo.
Agora que non sabes quen. O vello Evaristo, o mesmo. E sabes quen casou? A filla de Lola, da Choupana. Sei que foi de penalti, pero tú xa sabes que eu non lle fago caso ao que fala a xente. E Manolo Mecánico tamén casou, cunha de Vilalba, e agora viven ali. E teñen 3 fillos guapos e loiros como eu. O que nos faltaba. O tolo yo misterioso. Boas tardes a todos. Hola. Moito teño ido falar dos callos desta casa. Haberá que probalos. Entendido. Virtudes, dúas de callos. Pepe, és tú, Pepiño. Evaristo, vistes? Coñeceu-no e non se pode equivocar porque era o seu mellor amigo. Onde estabas? Onde pasei a tarde mirando por ti. Onde atopáchelo o meu papagaio? O teu papagaio. Pero se este é o meu Pepe, Evaristo. Puxenlle o polo teu home. Como era o único co que falaba. Claro. Con razón berraba cada vez que lle chamaban por ese nome. Sempre foi así. Adrián, mira o meu papagaio. Pensei que non o ia ver máis. Mira como fai. Pepe! Biches. Fai no cando dilo seu nome. Gracias por coidalo, Virtudes. De nada. Que lle pasa? Que toleou. Pensa que o bicho é o seu defunto. Vaio, por fin caíches da burra. 2 días facendo parvo. Agora han estar todos rindo á miña costa. Non creas, seguro que están dormindo. Bo, serei parva. Mira que pensar que o papagaio era o meu Pepe. Fai falta ser boba. Non, muller. E quen sabe? Se cadra é Pepe de verdade. Non te rías de mí. Que si, muller? Non é normal que un papagaio entre pola noite no cuarto. Eu creo que este veu-te avisar de que Evaristo estaba mal. Era o mellor amigo de Pepe e desde que morreu ninguén se volveu a ocupar del. Eu creo que te veu avisar de que te acordaras de Pepe. Ademais, o bicho ten un aquel co Pepe que non é normal. En serio, Aladiña? Que si, muller. Bueno, eu nestas cousas non creo, pero tampouco nego que poden pasar. Veña, muller, que non és ningunha parva. Anda. Eu non sei como lle podo mentir desta maneira. Que fai ese tocando o chifro estas horas? Sara. Sí, é ela. A que está guapa. Moito, como
Como sempre. Virtudes, perdoa por che dicir o que che dixen onte. Non te preocupes, Camilo. Pasadio ben. Que ben vos vexo. Hola. Acordaste da miña muller, Virtudes? Claro que me acordo. E este é o teu neno. Sí, é o meu píquero. E ali está o teu Pepe. O meu Pepe. Pepe, és feliz? Está ben podelos ver de cando en vez. Mágoa que mañá non nos acordemos de nada. Non nos imos acordar de que estivemos con eles. Isto é un soño, Virtudes. Cando espertemos non nos sabemos acordar de nada. Non importa. Chégame con saber que ele é feliz. Veña, xa é hora. Temos que marchar. Por que teñen que marchar? O camiño de volta é moi longo. E nosotros non podemos ir con eles. Claro que vas ir con eles, pero cando che chegue a hora. É desafiador. Estas non son horas para tocar o chifro. E logo que hora pensas que é? Son as 9 da mañá. As 9? Pero se me acabo de deitar. Ah, eso xa non é cousa miña. A saber o que andas a facer ti polas noites en vez de dormir. Pero como te atreves a me dicir algo así? Pon algo, muller, e vai xa abrir o bar que estou sen almorzar. Pois vai almorzar a outro sitio. Eu quero almorzar no Barbería, aínda que só sexa por te amolar. Ai, sí? Pois vai buscando outro bar que no meu non te quero ver máis. Sempre que apareces pasan cousas raras. Dis que cousas raras. Cousas raras as túas, que xa me contaron que andas a falar... Pois aquí vos remato o conto. Ai, ó, xa sei que a algúns lles a parecer demasiado terrible o que hoxe vimos aquí. Todo este asunto dos mortos e todo isto, pero... A min pareceme que non o é. Todos temos seres queridos que xa non están con nosotros, ou... Pero que de vez en cando nos poden facer unha visita cando dormimos ou cando... Non sei, a min pareceme que veñen para dicirnos que temos que ser felices. E que eles son felices se nosotros estamos contentos. Se cada vosotros decides que é unha pardada, pero, meus amigos, eu é o que penso. Bos días, carteiro! Bos días, afiador.